de Cabeza Omar. Hola amigos, ¿poderá este peixe que está fora da auga, desnortado, mergullarse de cabeza nela, movendo só dous cigarros e o filtro que é un ollo? Como? Pois moi sinxelo. O primeiro é poñelo mirando cara ao mar. O segundo, co primeiro cigarro, darlle sentido á cabeza. E o terceiro, co segundo, rematalo de endereitar. Agora, o truco está nas vosas mans.